Ola, eu sou Roberto Camuesco e esta é a sexta aula dese minicurso de creación de aplicativos de arquitectura. E se você chegou nese vídeo por acaso, te recomendo que des unha hallada nese primeiro vídeo de toda a lista, porque aí vas a entender de que se trata todo este movimento. E nesa aula que vamos facer é traballar xa con os primeiros materiais da Unity, entender como funcionan eles aquí dentro. Así que deixa teu like, toca na campainha, te suscribe, divulga, compartía con teus amigos, cría, participa da comunidade, exprésate traballo, todo o mundo divulga e vamos embora. Por falar un pouco dos nosos elementos importados, se vocês notan, aquí tanto en terreno como en casa, eu teño un icone que me permite abrir a aba terreno e teño todos os elementos que facen parte do terreno. O mesmo acontece aquí en casa. Todo isto son elementos, ten a ver con os componentes que eu tiña criado no Sketchup, por iso que eu falei para vocês, moito importante agrupar en componentes que me permiten agora traballar eses elementos de forma individual. Por exemplo, lembren que eu tiña, vou voltar aquí para a escena, lembren que eu tiña falado no Sketchup de colocar as portas de forma independente. Se lembran disso? Pois aquí teño ese elemento. Se eu clico aquí na miña aba casa, eu vou ter aquí porta de entrada dereita e porta de entrada, certo? Entón, se eu selecciono este elemento, eu posso ligar e desligar. É importante ter todos estes elementos separados porque, como vamos a ver na próxima aula, vamos a querer ter, por exemplo, as portas isoladas para poder abrir e fechar elas. Ok, mas iso vamos a ver na próxima aula. Agora o que vamos ver un pouquiño é como traballar eses materiais. Por exemplo, en ese vidro, dar unha visualización un poquinho máis con reflexión para que fique mellor do que está. É algo que podemos aplicar tamén a esta agua de aquí. Entón, como traballamos os materiais? Vexan, eu vou seleccionar, clicando nos elementos, noten que cando eu veño aquí na miña casa, eu teño un elemento vidro que eu posso isolar, porque ele está fechado como componente. Entón, eu posso vir aquí no componente vidro, e dentro de vidro noten que teño unha mesh. Mesh é unha xeometría que compón ese 3D. Se eu clico nese mesh, eu vou entender as propiedades desa xeometría. E unha delas, aquí en baixo, é o material. E me diz que o material é Translucent Glass. Noten que se eu abro esta aba de material, ele me dá novas propiedades do material e me diz, por exemplo, unha das propiedades é que ele é transparente. Se eu fizer ele opaco, ele ficaría totalmente opaco. Iso non me interesa. Vou facer ele transparente, manter ele transparente. Vou ter tamén a cor. Eu posso modificar a cor, facer un poquinho máis oscuro, tal vez un azul máis oscuro, por aí. Posso facer de repente ele máis transparente, onde que eu vexo a transparencia aquí na cor, en esta opción de alfa, en ese A. Eu posso trazer para máis ou menos transparente ou máis transparente, correcto? Vou colocar a transparencia con un 70, por aí, en torno a 70. Me mantén un poquinho da cor e me amplía a transparencia. Ok, fexo. E depois teño dúas opcións importantes. Unha é o smoothness. Isto é a reflexión. Noten que aquí amplio a reflexión. E aquí o metallic, que é unha reflexión máis intensa a nivel de estilo metálico, ok? Eu gosto de brincar un pouquiño con esta metálico nos vidros porque dá unha visibilidade como de unha película, como se fose un espellado un pouco máis intenso. O mesmo podemos facer agora con a nosa agua. Alén de máis, ten unha textura, entón podemos traballar esa textura. Vamos facer o mesmo en terreno. Vimos aquí en agua, abrimos agua, mesh. E aquí vemos o noso material estándar, abrimos ele, e aquí temos transparency, textura e o efeito metálico ou apenas reflectivo. E en relación á textura, podemos traballar ela un pouco modificando o tiling. Noten que eu posso estirar, certo? Se eu coloco vírgula 1, eu faço a textura crecer. Posso traballar tamén a transparencia, desde que sexa máis transparente, menos transparente, certo? Bon, e así, pouco a pouco, vou a ir traballando todos eses materiais da miña escena. Por exemplo, ese piso aquí, piso mesh, posso traballar tamén a reflexión. Eu vou entender a reflexión no contraste con a iluminación. Noten que aquí dá para perceber mellor. Entón eu vou poder facer ela máis reflectiva ou máis tipo mate, né?
por exemplo, por aí, acho que pode ficar ben interesante. E que eu poso facer agora é trazer xa un primeiro avatar que me permita camiñar polo meu proxecto e entender ele desde un punto de vista de primeira persoa, certo? Depois vamos a criar diferentes posibilidades de cámaras de drone, cámaras laterais, unha visão máis arquitectónica, mas é interesante xa trazer unha posibilidade de camiñabilidade. É a primeira grande interacción que nos permite este tipo de modelos, certo? Entón, como faço iso? Moito simples. Entón, esa próxima aula é ben interesante, xa con o primeiro avatar, movimento, interacción, xa comezamos a criar cousas interesantes. Así que te suscribe, like, campaíña, comenta, comunícate conmigo, déxame saber como estás sentindo este curso, estás gostando, non estás gostando, e vamos embora para a próxima.